O autor confeso do triplo crime de Valga chegou xulgados de Caldas contra as 11:20 da mañá, custodiado por numerosos axentes da Garda Civil. Co rostro descuberto, José Elizabeth baixou do coche e accedeu ás dependencias xudiciais a través dun cordón policial. Detrás desa liña, numerosas persoas que recibiron o home con berros e insultos. ¡Hijo de puta! Despois de varias dilixencias previas, o asasino confeso das tres mulleres pasou a declarar perante a xuiza que se atopaba de garda no momento do crime e que, ademais, é a competente en casos de violencia de xénero. Eran case ás 12 do mediodía. Segundo apuntan fontes xudiciais, Abed considerou que hoxe non estaba en condicións de declarar. A magistrada decretou para el prisión comunicada e sen fianza pola comisión de tres presuntos delitos de asasinato. Isto podría conlevar unha pena de prisión permanente revisable. A mesma condena imposta, por exemplo, a David Oubel, o asasino das dúas nenas de Moraña no ano 2015. Durante toda a mañá, a expectación foi máxima. As portas dos xulgados permaneceron durante horas numerosos medios de comunicación e tamén moitos veciños indignados e horrorizados co acontecido ante en Cordeiro. Creo que deberíamos de estar aquí, porque, bueno, xa non é que só sea un asesinato, é que, bueno, creo que temos que entre todos facer un poquinho de forza para que cambien as leis, bueno, para ver a cara a este sinvergüenza. Máis que nada, porque deixou dous nenos ahora solos, bueno, eu creo que nadie ten dereito a quitarle a vida a nadie. Para mirar este asesino que non hai dereito que matar a tres persoas. La suegra, la cuñada e la exmujer, claro. Iso non hai dereito. Para que lle fixaran a él o que él fixo. Vale? Outro tanto como el fixo. Nos acercamos para defender que salga unha lei que acabe con isto. Porque quien arruina todo isto é unha lei mal hecha. José Elizabeth abandonou o xulgado de Caldas pasada a unha do mediodía, desta volta coa cara tapada por un axente.